O Pleno de Boiro deu luz verde ao orzamento para este 2025. A corporación aprobou tamén a modificación do pexón para ampliar os usos do polígono de Espiñeira. O Salón de Plenos do Concello de Boiro acolleu na tarde de onte a sesión plenaria ordinaria do mes de xuño. Nela tratáronse 6 puntos recollidos na orde do día. Un dos primeiros en debaterse foi a aprobación definitiva do orzamento para o 2025, punto non exento de polémica, segundo sinalou a oposición, xa que despois deste primeiro punto trataríase unha modificación dun suplemento de crédito. Van vostedes xa directamente a emendar o seu propio orzamento e non van a emendar de forma menor, van a facer unha emenda de 1,5 millóns de euros. As emendas que presentamos nós, seguro que eran moitísimo máis baratas. Nós presentamos 5 emendas parciais, collendo como base o seu orzamento e intentando aportar para mellorar demandas dos veciños, que sabe vostede, ademais, que son demandas dos veciños. En concreto, cousas como facer un proxecto para comprometerse co arranxo do Centro Social de Cabo de... O BNG reiterou a súa negativa a apoiar esta proposta. Ben, nós no BNG xa votamos en contra da aprobación inicial deste orzamento para o 2025 e, evidentemente, imos votar tamén en contra da súa aprobación definitiva. E os motivos? Bueno, explicámoslos polo miúdo o mes pasado, cando veu o orzamento a pleno, e, entre outras cousas, pois porque os investimentos non atenden ás necesidades reais que ten Boiro, senón que vai todo a esa obra faraónica da que xa vimos falando, como é a rehabilitación da Cachada. Mentres que o Partido Popular recordou o escaso prazo manexado para facer fronte ao pago da obra da Cachada con esa subvención. Dixemos que o plazo que tiñan ustedes para justificar, pagar e rematar a obra, pois que era o 30 de junio, non era posible facer. Por iso este presupuesto está caducado, caduca ahora en 10-15 minutos, que chegaremos ao punto número 6, e, lógicamente, non o podemos apoiar de ninguna manera. O socialista Luis Ruiz apuntou que no período de exposición presentáronse emendas, pero ningunha tiña encaixe entre as causas que están taxadas como posibles para a reclamación do orzamento. Por iso propuxeron a súa aprobación definitiva por un importe de 21 millóns de euros. Nos consideramos que este é o mellor orzamento para o momento no que está o Concello e para o futuro do mesmo. Temos que agradecer a si mesmo a presentación das alegacións porque, dannos un enfoque das necesidades que consideran os grupos da oposición que se deben de cubrir. E por falar algo destas necesidades que nos puntualizaron en estas alegacións, hai que indicar que coincide o Centro Social de Cabo de Cruz en 3 das alegacións presentadas por 3 persoas distintas. Sobre eso quixera puntualizar de que estamos rematando o proxecto para a reforma do teitume do Centro Social e con eso acadar que deixe de meter agua como está metendo. Vamos a empezar por aí. Na votación, o orzamento aprobouse co voto de calidade, xa que houbo 8 votos favorables do PSOE e 8 en contra de PP, BNG e Boiro Novo. No quinto punto do día tamén se deu luz verde polos mesmos votos ao suplemento de crédito para a rehabilitación da Casa da Cultura da Cachada por 1,5 millóns de euros. A corporación tamén afondou na modificación puntual do pexón para ampliar o uso do polígono de Espiñeira. Da demanda xa dos propios empresarios, non que din que se teñen en conta unha serie de melloras que se poden producir en ese polígono e que tamén atenden a actualización do modelo industrial que co paso do tempo vaise modificando. Vamos a levar a cabo hoxe, por segunda vez en este pleno, a aprobación provisional, porque a aprobación definitiva non nos corresponde a nós, corresponde aos departamentos de urbanismo da Xunta de Galicia. E por que ven aquí por segunda vez? Porque na primeira aprobación provisional nós estimamos as alegacións que se nos presentou dende os propios empresarios do polígono e hai unha que a Xunta, ainda que cos informes favorables, considera que debemos corregir, que é o uso hotelero. Eles consideran que se non se ciña un ámbito determinado e se permite o uso hotelero en todo o ámbito do propio polígono industrial, que eso pode cambiar o sentido, o fin último. A modificación foi aprobada por unanimidade, polo que o polígono de Espiñeira poderíase abrir a uso hostaleiro, educativo e sanitario.